La de Mar Muros Noia celebrou a segunda sesión da xornada sobre a ría, unha xornada na que se tratou a importancia de contar cunha marca que amose a orixe e calidade do produto. Este sábado, Plademar Muros Noia celebrou a segunda sesión da xornada sobre a ría de Muros Noia. O acto organizado pola Plataforma en Defensa do Mar da Ría de Muros e Noia realizouse no Salón de Actos do Liceo e contou coa asistencia de numeroso público, interesado en coñecer temas de importancia para a ría noiesa, como é a marca de calidade para o berberecho, da que falou Alfonso Alcaide Núñez, secretario do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida do Mexillón de Galicia. Este foi o primeiro tema a tratar na xornada do sábado. O noso patrimonio, por exemplo, o seguir mantendo a idea de que os mariscos de Galicia teñen prestixio, teñen autoridade no mercado e os consumidores queren mariscos e peixes de Galicia, vale? E non podemos deixarnos levar. E aí é onde están estas figuras de calidad que son legales, que quero decir que teñen un amparo legal, pese a pedidos de cara ao mercado. Dende Plademar afirman que non queren entorpecer o traballo que veu realizando a confraría para lograr a denominación de orixe, pero que tratan de impulsala para pôr en valor o produto. A imposibilidade de crear unha DOP para o berberecho de Noia, tal como se propónden de Plademar, por non cumplir os requisitos exixibles no Regulamento CE 1151/2012 da Unión Europea, que no seu artigo 5, entre outros, establece no punto B cuya calidade ou característica se deban fundamental ou exclusivamente a un medio xeográfico particular, cos factores naturais e humanos inherentes a ele. E no punto C, cuyas fases de produción teñan lugar na súa totalidade na zona xeográfica definida, polo que o berberecho de Noia tiña que ser distinto nas súas características ao de outras rías, e non o é, dino eles, non eu. Entón estamos facendo un estudio importante para diferenciar o mundo das outras rías, que nós tampouco queremos, desde a plataforma non queremos que teña por que ser unha DOP do berberecho de Noia, sino do berberecho galego. Galego, porque a nosa competencia real, o que nos está a facer moito dano, e ali o descubrimos nesta reunión, é o marisco non o galego, non o de outras rías, sino o que ven importado de outros países. Precisamente a búsqueda dunha denominación de orixe ou unha indicación xeográfica protexida que identifique o berberecho galego do foráneo é un dos temas de máis importancia. Sobre a necesidade de diferenciar os produtos autóctonos dos foráneos falou Alfonso Alcaide Núñez, secretario do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida do Mexillón de Galicia, quen explicou a situación que atravesa o produto galego, competindo en desigualdade co foráneo. Aquí hai unha cuestión, ou nos diferenciamos neste mundo globalizado ou vamos morrendo pouco a pouco. Vos dixestes, preguntínche antes uns datos, o valor do vosso produto cada ano está baixando. Vale? Aí cada ano estáse constatando que é unha perda de rentabilidade ou que é para o sector para o mariñeiro. Hai unha perda de rentabilidade para o mariñeiro e hai transformadores que non son capaces de competir. Porque nun lineal, ven berberecho das rías gallegas, eles están traballando o auténtico berberecho pois de Noia ou das rías gallegas, e ao lado hai outro que pon das rías gallegas, sí, pero a mitad de precio, é escontarota. Entón, aquí a cadena está toda perdendo valor. A continuación desta charla, a xerente do GAL Zona 4, Manuela Oviedo, explicou o programa de axudas do GAL Costa Sostible, para finalmente clausurarse as xornadas coas conclusións realizadas polos diferentes relatores.